Imos facer agora outro instrumento que é moi bonito. É un instrumento que hai moitísimas culturas do mundo e aquí chamanlle un roncollo. Un roncollo ou un besouro porque fai un ruido así rouco. E necesitamos este material para facelo. Unha cana gorda, do rabo dunha escoba, por exemplo, unha caniña máis fina, tamén vale un pau calquera, así pois deste gordo máis ou menos. Necesitamos un plástico gordo, resistente, como dun saco, por exemplo, ou unha bolsa ben gorda, un cordeliño e un diamante. Bueno, non, é un pedazo de resina, un pedazo de colofonia que se pode comprar pois en calquera droguería prácticamente. Ben, entonces iban a xarrado, pero o primeiro que temos que facer é con este anaco de cana facer un tubo simplemente. Entonces vamos a cortar este nó por aquí, por exemplo. Como é cortiño, dá traballo, pero bueno, ha de salir, vamos a ver. Ben, xa o temos feito. Entón, isto que temos que facer é poñer unha membraniña aquí por encima e atala forte ao rededor, non? De forma que quede ben atadiña. Entón, imos facer un rebaixiño por aquí, así, para que quede agarrado o cordel aí. Entonces ahora con a valla inclinada damos outro corte así, vedes como vai salindo así, vai salindo, agora damoslle noutro sentido para acabar de facer este surquiño na cana para que agarre ben o cordel, para que non deixe escapar a membrana. Vamos dando así, ahora así. Bueno, creo que xa é suficiente. Deixalo ben por aquí, así. Vale, se queremos podemos cortar aquí un poquinho polo lado, por si acaso rompo o plástico, así. Ben, bueno, entón temos que coller un anaquiño de cordel, co que imos atar a membrana aquí encima. Vamos atar todo forte que poidamos, despois xa a tensaremos tirando dela para baixo. Vamos a ver, estamos así forte, así. Agora damoslle un nó aquí, vale, e agora outro nó por encima, así, para que non esvare. Ben, e agora podemos ir tirando do plástico para tensalo o máis que poidamos sobre a boca, de forma que isto sone, queda como un tamborete. Ben, entón podemos podemos dar outro nó para que non esvare, así, e vamos cortar todas estas cousas que sobran, porque nos sobra aquí, sobranos cordel e sobranos plástico. Entón vamos cortando aquí, así. Ben. Bueno, pois temos feito unha das partes fundamentais. Agora temos que preparar un pauciño. Para iso cortamos a cana, é moi fácil de cortar, ou un pau simplemente. Un pau tamén nos valería. E temos que facerlle dos lados, temos que facerlle un rebaixiño, porque aí é onde imos amarrar o cordel, aquí así,
para que dé facer un rebaixiño, imolo marcar primeiro, así, entre aquí e aquí, por exemplo, imos facer un rebaixo. Entonces simplemente lle quitamos a codia da cana, así, imos quitando, quitando, vedes, así, vale, e agora para o outro lado, por aquí, é simplemente para que o cordel, vamos a afondar un pouco máis este surco, para que corte ben. Este rebaixe é simplemente para que o cordel non se escape dai, non ten outro secreto. Entonces vamos así cortando despaciño. Ben, e agora xa temos eso feito. E o que temos é agora que untar coa resina este rebaixe que fixemos. Temos que untar ben de resina. Hai que ir untando con paciencia, botando de resina aí. Isto xa vos digo que a colofonia esta, a resina que se usa, pois, por exemplo, para os bailarins nos escenarios, para que non lles resbalen, para que non lles varen os zapatos ou os pés, vais untando. Podela comprar nunha droguería, sobre todo nesas droguerías que venden cousas de antes. Bueno, aí o vedes como quedou a resina aí blanquiña. E o que imos facer agora é atar este cordel aquí, pero ímolo atar de forma que non quede apretado, é dicir, que teña unha pouquiña de libertade para dar voltas. Non o imos apretar de todo, senón o xusto para que isto poda dar voltas de arredor se xiramos. E xa vedes como por efecto da resina, máis ou menos, o que temos que facer agora é pasar este fío polo medio desta membraniña. Entón temos que facer un buratiño moi pequeno na membrana, moi pequeniño. O xusto así, para que pase o cordel. E agora ímolo pasar para o outro lado, axudándonos coa punta da navalla, a ver se somos quen de metelo por aquí, con cuidado de non rachar a membrana, a ver se podemos ir metendo este cordel desfais un pouco, vamos a ver, vamos ir metendo así, parece que nos imos ter que axudar, por exemplo, cun anaquiño de cana. Se non vos entra, podedes facer unha lisquiña de cana, así como esta, por exemplo, e con ela empuxar o cordel hacia dentro, vedes? Así. Bueno, ímolo empuxando, agora seguimos empuxando nel, hasta que salga polo outro lado. Ímolo empuxando, aí está, e agora xa saliu por aquí. Entonces nesta punta o que temos é que facerlle un par de nós ou tres para que non escape polo burato que acabamos de facer no plástico. Facemos uns nós así, outro máis así. Moi ben, xa vedes que queda aí un nó gordo, cortamos a puntiña. Aí tedes o nó, e este nó o que vai facer é impedir que salga polo outro lado da membrana. Entón, mirade, aquí sabíades que o cordón coa resina, ao xirar, fai un ruido. Este ruido amplifícase por mor desta membrana e deste tubiño que fai de caixa de resonancia. Escoitade. O dando voltas ao pau, pois entón o que hai que facer é